Hoxe queremos facer un análise da situación do sector vitícola en Galicia, de como está a situación e dos problemas que temos encima da mesa e dos problemas que nos poden vir nos próximos meses, non? Bueno, en Galicia somos, se falamos con referencia a España, somos unha gotiña de viño dentro dunha copa, pero bueno, xa hai de 1000 viticultores, de 1000 familias que viven de isto, máis de 8000 hectáreas, 450 industrias prácticamente, e generamos en torno a 330 millóns de euros, quer dizer, é un dos sectores agrícolas importantes, dos que fixa a población rural, fixa empresas, está un pouco mantendo esa parte do rural que moitas veces está abandonando. Estamos intentando que eso non pase. En Galicia, a día de hoxe, os nosos viños blancos son moi apreciados no mercado, están tendo moi boa saída, tanto os albariños, godellos, as treixaduras do Ribeiro, quer dizer, os viños blancos son moi apreciados, están tendo unha boa salida dentro da caída de consumo que está a producirse. Non nos pasa o mesmo que cos nosos tintos, non? Tamén somos produtores de tintos, sobre todo de denominacións de orixen como Ribeira Sacra, que é onde máis tinto se produce, o 80% é tinto. Vimos de problemas xa nas anteriores vendimias. O ano pasado nos levou incluso a facer movilizacións para buscar solucións. Podemos pensar que o ano pasado hai unha caída do consumo do tinto a nivel general, e Galicia non iba a ser menos. En Ribeira Sacra o ano pasado quedaron máis de 300 viticultores que non tuveron a quen entregar a súa uva, que tuveron que ou mal vender a particulares ou ben metela nas súas propias adegas, generando un viño de colleiteiro que agora moitas veces está saindo ao mercado e taponando ese mercado. Desde a administración non se fixo nada, o que se fixo foi insuficiente. Todo o que se fixo nese momento foi un pouco insuficiente. O ano pasado se puxo en marcha unha destilación de crisis que ao final foi un erro, un fallo, porque o presuposto que había non se chegou a gastar, porque as bodegas non a viron suficientemente atractiva. Entonces seguimos tendo unha acumulación de viño en bodega moi importante, mentras que outras comunidades autónomas levan anos aplicando medidas para solucionar o problema do tinto, non? Levan anos facendo destilación de crisis, levan anos pedindo a colleita en verde para sacar uva do mercado, con moitas cantidades de uva sacada ao mercado. O ano pasado se podaron en verde, se deixou de entrar en bodega máis de 9000 hectáreas en toda España, por lo cual é unha cantidad moi importante para que vos dedes conta de un pouco como está a situación, mentras que en Galicia o único que se fixo o ano pasado foi sacar esa destilación moi insuficiente no precio, por lo cual as bodegas non destilaron. Seguimos tendo a mesma cantidade de viño que tiñamos o ano pasado en bodega, non estamos vendendo mellor, e aparte metemos parte da vendimia do ano pasado. Iso nos leva a chegar a unha situación límite neste momento, non? Estamos nunha situación límite, dado que, quedan 6 meses para a vendimia, 5 meses e medio, 6 para a vendimia. Por iso hoxe esta roda de prensa tamén un pouco para pornos a traballar con tempo, un pouco para que a administración dote de medidas, dote da convocatoria desa mesa que se fixo o ano pasado de traballo, a faga a nivel de Galicia, nos chama a todos a empezar a traballar, e sobre todo que dote económicamente. Necesitamos pôr en marcha medidas xa moi urxentes. Non nos vale de nada esa medida que o ano pasado sacaron como unha pequena terita, que é esa axuda ao paisaxismo, que ao final unha medida só con ano, que máis ben un engaño que a outra cousa. E necesitamos que este ano si se poña o bono de traballo con tempo, que é agora cando hai que traballar para chegar á vendimia con solucións. Ahora mesmo tiñamos que estar xa traballando, temos que estar traballando xa nunha medida que para nós debería axudar un pouco, que é a colleita en verde, que aquí nunca se puxo en marcha. Este ano Galicia foi unha das comunidades que a solicitou, o Ministerio ten aprobado xa 19 millóns de euros para esta medida, para 6 comunidades autónomas, entre a Galicia. Hai comunidades autónomas, como pode ser a comunidade autónoma de Navarra, que xa sacou a orden de solicitude, e Galicia debería sacarla nos próximas semanas ou nos próximos días. Aí lle pedimos que actúe, que traballe para que a orden sea atractiva. Non podemos sacar unha orden como sacamos
de destilación a que non sea atractiva. Temos que traballar nunha orden atractiva. Hai uns plazos moi concretos que temos que cumplir, temos que traballar cos viticultores para lle explicar, parte que teremos que facer nós, pero parte que terá que facer pois, tamén a administración e as propias adegas, para lle explicar, porque é unha orden, algo que aquí nunca pasou. É moi difícil explicarlle a un viticultor que se lle vai a pagar por tirar as uvas po chao, e que ten que tirar a súa produción po chao, pero é unha medida para evitar que as uvas entren en bodega. É unha medida que non pode ser, non vai ser para toda a vida, pero que é unha maneira de salir ahora. Hai partes do mundo, como pode ser Burdeos, que se están planteando, ou a Rioxa, que se están planteando arrancar viñedo tinto, por lo cual a situación é moi grave. Por eso queremos que a Xunta se poña as pilas, por decirlo de unha maneira coloquial, poña cartos encima da mesa, necesitamos que poña cartos encima da mesa, poña presuposto propio, como están facendo outras comunidades autónomas, onde non chega, non é só coñer os cartos que veñen de Europa ou veñen do Ministerio e sacalan órdenes, senón o que ten que facer é tamén por cartos propios e que as medidas cheguen a todos os estamentos, que cheguen ás adegas, que cheguen aos viticultores e que non quede naide por planeta. Non podemos permitirnos o luxo de que naide abandone en Galicia na viticultura galega. Non podemos permitirnos ese luxo porque xa somos poucos no agro, como dixen antes, o Ministerio xa puxo 19 millóns encima da mesa no mes pasado. Neste mes, antes do 30 de abril, ten que estar feitas as solicitudes, por lo cual corre prisa que salga esa orden de axudas, porque vamos a ter hasta o 30 de abril para facer as solicitudes. Despois hai un período que se analizan esas solicitudes por parte da Administración, e a 30 de junio, é outra fecha xa marcada pola propia Comisión e polo propio Goberno español, ten que estar xa as aprobacións feitas. E o 15 de julio, 15 días despois, ten que estar a vendimia en verde feita. O viticultor ten que haber cortado xa as uvas po chao, para que a 30 de outubro poda cobrar esas uvas. En que consiste a axuda? Moi fácil. A axuda ven a compensar esa pérdida de produción. Hai unha pérdida de produción, o que paga a axuda, o que está pagando en outras comunidades autónomas, é o 50% do valor da uva, do valor do que iba a cobrar o viticultor por a venta desa uva. En Galicia estamos falando que nas uvas tintas estamos nunha horquilla entre 1,30 € e 1,50 €, entonces cobran o 50% do que iba a producir esa parcela, ou esa parcela que vai a poda en verde, e cobran o 50% do valor de cortar esa uva po suelo. Pódese facer mecánicamente ou manualmente. En Galicia se vai facer toda prácticamente manualmente, porque como se fai a vendimia normalmente non estamos preparados para facer unha corta mecánica. A corta aquí é moi cara, porque a vendimia aquí é cara, temos parcelas pequenas, temos que facer moitos desplazamentos, non é o mismo que traballar todo o día nunha parcela e facer aí, e que a corta dunha hectárea de viñedo está entre os 1.500 e 2.000 €, é un tema caro, por o cual esperemos que esa orden sea atractiva para que os viticultores se poden acoller a ela. Hai comunidades autónomas que levan funcionado moi ben e levan sacado pois viño durante uns anos. Iso é unha medida, por decirlo de unha maneira, unha medida para este ano, por ano que ven, pero temos que buscar outras medidas. Galicia ten que pôr cartos encima da mesa, medio rural ten que pôr cartos encima da mesa, temos que empezar a traballar noutro tipo de medidas de promoción, medidas de reestructuración de viñedo. Non pode quedar naide por concurrencia competitiva fora dunha axuda de reestructuración de viñedo cando estamos facendo un cambio varietal, cando estamos millorando a calidade dos nosos viños. Temos que apostar por buscar novos produtos. O mercado está cambiando moi rápido no sector do viño, cada vez se fala máis de viños desalcoholizados, cada vez se fala máis de novos tipos de envases de viño, e temos que estar neso, e para iso necesitamos presuposto, para iso necesitamos promocións, e para iso necesitamos a Xunta con cartos encima da mesa. Non pode quedarse atrás, non pode ser que un viticultor teña que abandonar por falta de presuposto. Necesitamos que se poñan a traballar, que nos convoquen a esa mesa e traballar entre todos para que esta realidade do sector do tinto, este problema do tinto, podamos ir solucionando pouco a pouco, e dentro de uns anos falemos dunha época que pasou e que tivemos problemas. Cada día temos máis amenazas encima da mesa. Temos amenazas como os problemas de exportación que está habendo a Estados Unidos cos aranceles, temos amenazas como ayer unha nova pedra no camiño que a entrada desa lei que reduce a taxa de alcoholemia. Son todo pedras contra un sector, son pedras contra un sector que se lle complica a vida, e que temos que buscar salidas. Por eso pedimos traballar con tempo, traballar a 6 meses de vendimia, temos tempo para traballar,
traballar xa, e por cartos encima da mesa. O sector, como dicía antes, ten un problema grave co tema dos aranceles. O mercado, non só por o mercado que estamos vendendo, a cantidad de viño que estamos vendendo en Estados Unidos, que está en torno aos 3 millóns de litros, que se deixamos de vender aí, tenemos que buscar outro mercado para vendela. A parte, pois, está creando unha incerteza moi grande no mercado, iso leva a que se mova o mercado tamén interior, viño que se estaba outras de Os, como pode ser Rioxa ou como poden ser a Castilla-La Mancha, que estaban vendendo moito nos Estados Unidos, pois que ocupen o noso mercado e nós teñamos que nos quiten mercado, que sería ainda un problema maior, por lo cal o tema dos aranceles non só vai actuar, non só nos vai influir no que deixemos de vender a Estados Unidos, senón que nos está influindo moito no noso mercado local tamén. Por lo cual é algo que temos que desde Galicia traballar nesa imaginación que temos de cara a novas promocións, a novos mercados que podíamos buscar e buscarlle por salir dese viño que non nos cree máis problemas. Ao igual que o tema de, pois, esa reducción que pode haber de consumo, de cambios de hábitos de consumo, non é que vai haber unha reducción de consumo do alcohol, senón que está cambiando os hábitos. A xente, desde a pandemia, o consumo do alcohol se está levando máis, o consumo de viño se está levando máis a familia, a facelo con amigos en casa, non alternando tanto. Iso nos leva a que teñamos que buscar outro tipo, pois, de mercados. Entonces, todo eso necesitamos traballalo, necesitamos porlo encima da mesa e necesitamos que a Xunta poña cartos para salir deste problema que temos, non? E que entre todos deberíamos salir sin moito problema. Temos outra amenaza que nos está amenazando polo sur aos nosos viñedos, que é a flavescencia dourada, que seguramente oístes falar algo dela. É unha enfermedade que se transmite por medio de o vector é un mosquito. Nos está entrando por Portugal, por decirlo de unha maneira. A día de hoxe, onde temos a localización desta enfermedade, pois é na zona do Ribeira, na zona de Rías Baixas. Iso nos leva a que lle pidáramos, levamos un ano, máis de un ano, pedindolle axuda, pois, algún plan de actuación nesas zonas. Temos que actuar contra a enfermedade porque outras zonas a pasaron, a pasou Burdeos, a pasou Cataluña, está pasando Portugal, ainda está loitando contra ela. É no control da planta, que nos pode entrar plantas que estén infectadas e nos infecten os nosos viñedos cando facemos replantacións ou facemos reenxertas. E tamén, pois, temos que controlar esa enfermedade mediante trampeos para saber o seu movimento e a aplicación dos tratamentos. No momento exacto que temos que dar os tratamentos para acabar co vector. Nos temos que atacar o vector, a enfermedade non damos atacado, pero temos que atacar o vector. E temos que atacar nos ermos, nas fincas que están abandonadas. Nas fincas que están abandonadas, no fondo, son un reservorio para esta enfermedade, porque aí naide dá tratamentos, naide pon trampeos, e temos que actuar nesa vía. Fai tempo que se pediu xa desde Unións Agrarias, a Consellería de Medio Rural, que faga un plan especial para actuar contra isto. Seguimos esperando por ese plan, de formación, de información aos viticultores. Por moito que podíamos facer nós, pois falta que a administración tamén faga esa información. A día de hoxe están traballando as oficinas agrarias con moi poucos medios e temos que actuar nesa medida. Para nós, como dixen antes, o sector do viño é un sector fundamental en Galicia, un sector que nos está dando moito prestixio porque os nosos blancos están vendendo pois en todo o mundo e dando prestixio a Galicia. Se están vendendo ben, e iso nos ten que axudar a vender os nosos viños tintos e que máis xente se pode incorporar á viticultura. Zonas como Rías Baixas, vemos que hai un aumento de xente que se está incorporando á viticultura. Temos que levar pois a zonas de Valdeorras, a zonas de Monterrey, que tamén está vendo moita incorporación, zonas do Ribeiro que hai menos, pero ten que habela, e ten que ser un motor da economía galega, un motor do agro galego, porque fixa a poboación no medio rural, onde hai viticulturas, onde hai nas zonas de viño, hai estudios que dicen que hai unha fixación de población ao medio rural, algo que se está abandonando totalmente, e fixa a industria, as adegas, industrias auxiliares, e crea traballo, e crea negocio, por o cual temos unha parte da nosa viticultura, que é os viños blancos, que está funcionando ben, pero non nos podemos olvidar deles, pero sobre todo temos que actuar. O ano pasado non chegamos a tempo, como así foi, porque no mes de setembro é moi difícil xa facer nada, pero este ano sí que temos que actuar a tempo. E pedimos á Consellería do Medio Rural que poña cartos encima da mesa e que poña, pois, que convoque esa mesa de traballo que xa temos creada,
que a convoque con urxencia para traballar e queremos todos aportar e pedirlle ás adegas tamén que se impliquen nesta operación, non? Que se impliquen en ser transparentes co viticultor e adiantar unhos meses, e dicir ao viticultor se van coller as uvas ou non, para que o viticultor se pode acoller a vendimia en verde neste mes ou non acollerse, que é a tabla de salvación para nestes momentos. E traballar en futuro, porque a viticultura galega ten futuro, e non podemos, temos que ir salvando estes pequenos problemas que temos de exportacións, que temos da taxa de alcohol, iremos salvando se a viticultura galega é forte e temos un mercado moi forte.